A salvo os tripulantes dun pesqueiro de armadores de Ribeira que ardeu e se afundiu en Angola. O noruego foi pasto das lapas e os mariñeiros estiveron nas balsas preto de 24 horas. O mar é o medio de vida de numerosos veciños e veciñas da comarca, pero tamén é un escenario no que os mariñeiros viven momentos complicados. A tripulación do pesqueiro noruego, ata agosto, un palangreiro de superficie pertencente a unha coñecida familia de armadores de Ribeira, viviu un episodio de tremor e supervivencia. O mércores, os mariñeiros e profesionais detectaron que había lume no interior do barco, lapas que avanzaron dende a popa ata a ponte. Todos os mariños foron alertados e abandonaron o buque nas balsas de salvamento mentres o pesqueiro se consumía pasto do lume e se afundía. A totalidade da tripulación, entre a que había 4 galegos e membros da empresa propietaria do pesqueiro en Ribeira, abandonouno a tempo, aínda que estiveron 24 horas no mar. Afortunadamente, un caiugo que estaba preto remolcounos ata chegar a terra firme. O xoves, os mariñeiros arribaron a Porto Angoleño en bo estado de saúde e están á espera de ser trasladados aos seus países de orixe. Descoñécense as causas que orixinaron as lapas que consumiron o noruego, de casco de aceiro de 28 metros de eslora matriculado no 2015. Estaba por primeira vez en augas de Angola logo de cambiar de bandeira e de porto base antes en Ribeira e deixar a pesca do peixe espada para adicarse ao polvo.